e cada un coa súa respectiva función. Todos, algunha vez, oímos falar da tibia ou do peroné, pero hai moitos máis dos que non oímos falar e que teñen unha función moi importante. Imaginadevos a vida sen a caixa torácica que protexese o noso corazón, ou tal vez sen os diferentes osos que xeran sustancias importantes para o noso corpo. Tamén, grazas a eles, podemos nos desenvolver con normalidade na nosa vida cotiá, porque, sen estas pezas, a vida como a coñecemos non existiría. Acaso imaginades o que ten que ser ir retando polo chan por mor de que sen oso seríamos como un espaguete? Isto sería gracioso, pero nos prexudicaría moito a hora de realizar as nosas funcións vitais. Sabendo isto, por que non lles damos a importancia que en realidade merecen para ser unha das partes fundamentais que conforman o noso corpo? Non nos preocupamos polo seu estado, porque nin tan sequera nos paramos a ler as etiquetas dos diferentes produtos que inserimos, para saber se son prexudiciais ou beneficiosos para o noso corpo. Porque, ao tomar estes alimentos, podemos conseguir dúas cousas. Primeiro, que consigamos que os nosos osos estén en bo estado e teñamos menos probabilidades de que estes danse, ou, polo contrario, que encontrese en peor estado e que teñan máis probabilidades de danarse. Se non tomamos certos componentes dos alimentos, o estado dos nosos osos verase prexudicado, ou, en caso contrario, o estado destes verase beneficiado e teremos menor probabilidade de que estes se danen. E, polo tanto, o noso nivel, saúde e ritmo de vida cotiá non sufrirá ningún percance. Todo isto son cousas que as persoas desta sociedade do século XXI coñecen, pero que non todas aplican. A sociedade debe darlle o valor que lle corresponde, e non é inferior, porque os osos son unha parte fundamental do noso corpo. Bo día, hoxe vou vos falar sobre uns cantos osos. Entre eles está o astrálogo, aquí o tenes. Esta palabra é un sustantivo masculino. En anatomía, localízase xunto ao tarso e se articula na parte superior co tibio peroné. Por abaixo, co calcáneo, onde está apoiado, e en fronte co escafoides. Igual que moitas palabras médicas, astrágalo procede do latín astragalus, igual que o grego. Usos. O astrálago emprégase sobre todo no eido sanitario e principalmente no uso anatómico. Como os dixen antes, astrálago procede dunha palabra no latín e por iso en moitos idiomas dixe igual. Por exemplo, en castelán, en francés, en portugués dixe astrálago. En cambio, en inglés ou escro dice astragalus. Debido a súa constitución e forma, o astrágalo empregábase na antigua Grecia na literalidade. Dice que o astrágalo é o precursor do actual de 6 caras ou chamado dado. Agora vou vos falar sobre o calcáneo. Este é un sustantivo masculino e, igual que o astrágalo, localízase no tarso. No ser humano podemos atopalo na parte traseira do pé ou talón. Este é curto, ten forma cúbica, irregular e con 6 caras. Orixe. Igual que outras palabras médicas, procede do latín calcáneo. Emprégase principalmente no eido médico, sobre todo no ámbito anatómico. Calcáneo dice en castelán e en portugués. En francés dice calcáneo, en inglés e éuscaro dice calcáneus e en catalán dice calcani. Ademais, de calcáneo proceden outras palabras como calzón, alcanzar ou calzar. Cuboide é un sustantivo masculino. En anatomía é o oso curto do pé que se sitúa no lado exterior do tarso. Aquí vedes un oso cuboide. Ben do grego kubok. Cubo e oides. Esta palabra úsase no ámbito sanitario e máis concretamente no eido da anatomía. Cuboide dice igual en castelán, catalán, francés e portugués. Escríbese cuboide cambiando a acentuación. Mais, en inglés e en éuscaro, escríbese cuboid cambiando a súa acentuación. Unha das curiosidades deste oso é que entre o 5 e o 10% das lesións do penocello están relacionadas co oso cuboide.
Mais, estas lesións son moi habituales en atletas e en bailarinas de ballet. E aquí podemos atopar o cuniforme, que é un pequeno oso que se localiza no pé e hai 3 en cada un. A súa orixe procede do latín de cunium, cuña, e forme, de forma. Cuniforme dice igual en todos os idiomas ditos anteriormente, agás ao inglés, que se di cunium. Emprégase principalmente no eido sanitario, máis concretamente no uso anatómico. Os sonetes adoitan romper este oso cando caen do cabalo e manteñen o pé no estribo. O oioide é un substantivo masculino. Este oso está situado transversalmente enriba da larinxe e debaixo da lingua. E aquí podes observar a súa forma. Ioide ven dunha palabra grega que significa que ten forma de O. Esta palabra úsase na actualidade no eido sanitario, concretamente no ámbito da anatomía. Outras palabras como ioideo teñen a mesma familia léxica que ioide. Ioide escríbese igual en castelán, catalán, francés e portugués cambiando a acentuación. E tan só escríbese diferente en inglés e en éuscaro que escríbese ioide cambiando a acentuación. Unha curiosidade deste oso é que, debido á súa posición, non tende a fracturarse. E en caso de morte dubidosa, un ioide fracturado pode significar unha causa de estrangulamento. Vómer, substantivo masculino. En anatomía significa o oso impar que forma a parte superior do tabique nasal. Vómer ven do latín vomer, que significaba relladarado, e os anatomistas denlle este nome debido a que, visto pola súa cara lateral, parecía un arado. Tamén provén do término indoeuropeo wonin ou algo semellante. Na actualidade, úsase no eido sanitario, concretamente no ámbito anatómico. A palabra vómer escríbese igual en idiomas como o portugués, o castelán, o inglés, o francés, o éuscaro e o catalán, mais tan só cambia a súa acentuación. Por último, dicir algunhas curiosidades deste oso. Primeiro, dicir que un oso impar, o que significa que non está duplicado no corpo. O vómer forma parte do tabique nasal e está formado por oso compacto, é dicir, por láminas óseas. Así é que pode fracturarse e pode provocar desviacións no tabique nasal. Agora, por último, vou vos falar sobre os escafoides. Aquí o tenes, como xa sabedes, en substantivo masculino. Este oso é o máis grande e voluminoso da última fila do carpo e este oso ten 6 caras. Na actualidade, emprégase sobre todo no eido sanitario e máis concretamente no ámbito da anatomía. Igual que en moitas palabras, o escafoides provén do grego. E na actualidade, esta palabra dice igual en castelán, en francés, en portugués, en éuscaro, en catalán, agás en inglés, que se di scaphoides. Unha característica moi interesante é que se rompes este oso é moi probable que tamén rompas os vasos sanguíneos, polo que se necesita unha operación quirúrxica e rehabilitamento.